O Grupo de Investigación en Sanidade Animal do Campus Terra ven de validar 2 kits para promover a detección precoz da mamite. Deste xeito, optimízase o rendemento económico das explotacións. A diferencia é que o cultivo microbiolóxico se inhibe por cualquier presencia de antibióticos, a veces en conservantes que se utilizan nas mostras, por exemplo, en control leiteiro, en tanque, e o PCR é capaz de detectar o patóxeno aínda que haxa un inhibidor deste tipo. Isto permite utilizarlo non como sistema sustitutivo do cultivo, pero sí como complementario en este tipo de mostras ou en estes casos donde o cultivo falla e ten súas limitacións. Este avance conseguiuse grazas ao acelerador de transferencia da USC, unha iniciativa destinada a cubrir a fenda existente entre os resultados dos proxectos de investigación e o interese das empresas ou outros axentes externos para botar man dese coñecemento xerado. O que fixemos nós foi unha colaboración tanto con Ligal como unha empresa que despois foi a que comercializou o kit, diseñando o sistema de validación, as condicións de validación, que mostras había que utilizar, despois facer a validación aquí na USC. Na actualidade, os kits están sendo empregados por veterinarios e gandeiros de Galicia nas mostras que envían ao Laboratorio Interprofesional Galego da Análise do Leite.